Penso que neste artigo do Lugo xa esquecéronse en facer unha equivalencia do consumo respecto á superficie dos países con que se compara, con Brasil e con España. Din que vai ser un 60 ou 40% menos de consumo, pero claro, Brasil é un país 3000 veces máis grande, España é un país unhas 15 veces máis grande que Galicia, e no que a desertificación está aumentando, o perigo de desertificación, coa consecuente pérdida en agricultura e en recursos naturais. Tamén contempla que os envases reciclados non contaminan, pero non di que esos envases reciclados nunha primeira fase saen de recursos naturales que, por moi reciclados que sexan, se son moi consumidos, van a provocar o esgotamento da biodiversidade, dos recursos naturais que explotan dunha maneira moi confusa e sen ter en conta as superficies onde están postas. Galicia é un país pequeno, non é Brasil, tampouco é un país desertificado, con perigo de desertificación, aínda que pode que o sexa, se permitimos que poñan unha planta tan enganadora na que só se busca o beneficio económico, pintando un paisaxe de eucaliptos que van esgotar os recursos naturais da terra.